E hai que bendecir 9 veces dunha vez, e outras 9 noutra vez, e outras 9 noutra vez. 3 veces. Ten que levar 3 bendicións. 3 veces 9. Iso é, 9 bendicións. Hai que bendecir en 3 veces. E as 3 veces 9 bendicións. E se é que pasa do viernes, hai que darlle doble. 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 Claro. En cada bendición desas 9 ten que recitar o Padre Nuestro, Ave María e o... E a Gloria a Padre. Gloria Padre. A medida que vai facendo. Que vai facendo. Pois sí que hai que Sí, rezar 27 Padre Nuestros. 27. 27 Ave María, Santa María e a Gloria a Padre. E esas 3 veces, as 3 bendicións fanse seguidas ou ten que ver en varios días hasta que lle cure? No, con a tal, se ven no mismo día, podense facer unha mañá, outra no día, outra noite, se non, tamén se poden facer 2 seguidas e despois outra máis tarde. Claro. Mira que... E destas pedras de onde? Esa se que cando hai tormenta. Dos rayos? Do ceo. Do ceo, caen do ceo. Cando ceo. Pois ten que ser difícil atopar unha, Sí. Xa leva moitos anos con vostede. Bueno, moitos anos non, porque, verá, a miña mamá era a que bendecía, e non tiña pedra. Non tiña pedra. Entonces a Mãe da Esperanza, cada pouquinho viña aquí a bendecir, pasaba por aquí a traer. E a última vez dixo, mira, para que vou andar ca pedra para un lado e para outro, se eu non me sirvo dela, e tú fai, e foi a deixona. Claro. A súa nai era que sabía xa facer as bendicións. Non hai, sí. E hai 18 anos que morreu. Claro. E E despois desde aprendeu entonces, vostede da súa nai. Claro. E se usa moito, moita xente usa, non? Bueno, Para cando curar. teñen ainda... Hai 2 semanas veu a Paquita aquí, a don Manola, que está facendo no hospital na comida. Ainda veu tamén. Dunha muñeca, dice, mira, o que teño aquí e cada vez me vai pior. E cando lle saliu antronte, se é pasou o viernes, dice, non. Dinlle as 3 bendicións, dinlle 2, veu así a media tarde. E despois veu á noite, e dinlle outra, e para outro día veu e dice, mire, se me está sano, xa non me picou máis. Xa curado. Non, curar non, Bueno. porque pasa un pasa olor ya e o o dolor. picor que ten. E despois vai E desaparecendo. despois vai desaparecendo, pouco a pouco. Claro. Pois, e claro, que bicho que máis coxo dá aquí? Oye, a salamandra, o O sapo tamén. o sapo lo se conoce. Poñe sus ollos igual que o sapo. A persoa que Sí. E tamén o arañón, Arañán. a araña. E a toupa. E a toupa toupa e a salamandra son as máis malas. Sí, a peor de todas. Sí. Que máis agarra, non? Na cara. A mí me falaba unha vez unha señora tamén deses dos arañóns, os arañóns que había nas viñas, decía, as viñas son moi malos, non? Pero a miña mamá fora aí a Albersa, son ao norte. E foi a arañou un covilleiro seco dunha vez, e se veu desesperada. Co picor. Chegou, co picor e co dolor. Sí. Chegou e dixo, pois non sei se collería o coxo nun covilleiro que me rascou a perna. Bendeciuna. E volveu bendecila. E para outro día marchou e arrancou o covilleiro e estaba a salamandra no fundo do covilleiro. Estaba ali. Estaba. E dixo, usted sabe que covilleiro? Sei. Estaba un damazairo e arrancou o covilleiro e ixe que grande era. Sí. Pero se ela xa, como eu ia bendecir xa as 3 veces, xa lle pasara, pero xa veu desesperada. Como é a bendición? A bendición sei que non pode decir, pero Non se pode. eu podo. Sí. Empeza Santa Marina da Sauga Santa, líbranos Señor de todos os males. Compadre, nesta é unha Ave María, o coxo da aquí te marcharía. A toupa a Salamanca, o topo e o toupón, os bichos e os bichorros todos, e con 3 Padres Nuestros, 3 Ave María,
o coxo de Ichi marcharía. E despois as oracións. Despois, claro, É a Santa Mariña que sí, hai que Santa María e Augas Santas. Pero non é a patrona daqui, non? Non é. Non. No, pero a bendición é esa. Potente, claro, das augas A tamén. bendición é esa. Hai que facer Sí. tamén. Sí, e cando se queima do queimado é grande. Sí. Sí. E hai que tamén facer cruces ou só se recita? No, hai que facer as bendicións igual todas. Sempre son Todas. facendo cruces. E a do ollo é con 9 graus de trigo para facelo. E botarse nun vasiño de auga. Se fai o olliño o trigo é porque ten a vellida. E se non, Colle os 9 granos, se fai e a botarse bendición. nun vasiño ou nunha Un por un. pouquinha auga. Logo que empezou Como é o máis. primeiro que ten que facer facer a bendición para Sí. saber se e botarlo Sí. na auga. Esa bendición é Santa Lucía, 3 novelos do tiña. Un tapaba e outro día, outro saca a villeda se a tiña. Se blanca de ola de faca, se rubia de ola de manuya, se negra de ola de fenda, compadre nuestra un Ave María, a gloriosa Santa Lucía. Es por esa sí que só ten un Padre nuestro un Ave María. E despois se cando se bota na auga ou se bota? Provavelmente debe botar e se vai facendo un cruce no olho e se despois bota se vai na auga. É cada bendición, porque son 9 Un bendicións grano. de cada vez. Un grano de trigo cada bendición. Eso é así. Sí. No coxo se bendice Yo- coa pedra e no da queimadura se bendice con algo. Si, o da queimadura, por fai a cruz camao. Coa mão. Aquilo é Adán e Eva, 3 fillas tiña. Unha abaixo, outra arriba e outra no fogo de ardía. Pasou por ali a Virgen María, preguntou-lhe que lle faría. Dixo que lle cuspiñara que lle va fixar a 3 veces ao día que dese mal lle salvarei. A auga non ten sede, o lume non ten frío. A ver, xa non me acordo. A auga non ten sede, o lume non ten frío. E a mula non ten bafo, a auga non ten sede. E o lume non ten frío. Como estas 3 cousas son verdades, o queimado non corre nin caba máis. E despois hai que E despois o Padre Nosto e a Padre Ave Nosto e María. Ave María. Sempre. Sempre. E tamén 9 veces se fai 9 veces, a bendición. 3 veces, quero dicir, e o coxo, se deixa só unha bendición, sin darlle as 3 bendicións, ten que volver a empezar de novo. Hai que facelo completo, Sí. Rito, senón non funciona. Nada, senón non... Porque usted non conoce, o señor Miguel pode conocer, o pai de Vicenta aí do barrio. Sí. Bueno, ese andaba nos pinos e ven eses morrios negros. Pois, por aquí cuía moito coxo, e veu bendecilo. E claro, a segunda bendición encontrouse ben e non volveu. Pero resulta que tuvo que volver a empezar de novo. E sai a cousa non é de risas, que hai que ser veras. E dile, claro, faltache unha bendición. E eu pensaba que como xa, se me puxera ben cas dúas, xa non me necesitaba máis. Hai que facer completo, hai o que tratamento hai facer que facelo completo. 3, 6, 9 bendicións. Son 9 de cada vez. Non, 3 bendicións. sí, pero... Agora, E se hai pasa o un viernes por viernes, aí, hai que doblalas. O doble bendición. 6, entón, claro. Pois, un cuchillo de ferro, en cruces, conforme vai indo. E pasa. E pasa dosándolle e va facendo Maya quen. E tamén 9 veces, claro. non? Un cuchillo de ferro. Un cuchillo ten que ser de ferro. E tamén ten unha bendición especial para Si, ti. ten unha bendición que Señor San Mauro, San Pedro e San Pablo, axúdanos aquí a meter a sexta e a sétima. Señor San Pancracio. Xa non sei. Algo que me iba a decir, no veo. Señor San Mauro, San Pedro e San Pablo, axúdanos aquí a meter a quinta e a séptima. Señor San Silvestre, el mejor mestre,
la Virgen María, con Padre Nuestro y un Ave María, hacia allí que hay reumatismo que de ahí marcharía. Un Padre Nuestro y un Ave María, hacia allí que hay reumatismo, de ahí marcharía.